Saímos por primeira vez ao estranxeiro. Hiroshi, ti sabes onde hai que ir? Porque eu é a primeira vez que saio ao estranxeiro e estou algo perdida. Non te poñas nerviosa, muller, que se che vai notar moito que é a primeira vez que saes da casa. Pero é que... Atende, os viaxeiros inexpertos como nós son os máis fáciles de enganar nos aeroportos. Hai que aparentar normalidade como se fose algo que faz todos os días. Papá, mira pra aí. Se tedes algunha pregunta, non dubidedes en preguntarme. Xabonda! Veña, o primeiro é preguntar cal é o mostrador no que nos toca. Xa... Perdoe, Dígame, necesito que me indique onde teño que facturar, por favor. dígame con que compañía boa e mailo destino, por favor. A ver que che conto, guapa. Imos a Guam. A viaxe tocounos nun concurso. Pagando nós a que non íamos nin en soños. A paga extra de papá váisenos na hipoteca e o salario non dá nin pra chegar aquí. E esa porra los detalles, larapetas! Voamos con liñas aéreas ultra, señorita. Moi ben, señor. Nese caso, o seu mostrador é o 4. Eu vou a A1313 das liñas aéreas ultra. Mostrador número 4. Dixeches un 3. 13. Que pasa? Non che importa voar nun avión co número da mala sorte, Hiroshi? Non será mellor que o cambiemos por se acaso? A estas alturas, muller. Pois sí, cando foi o do Titanic, algúns pasaxeiros dixeron que presentiran a traxedia pouco antes de embarcaren. Pero que dis? Non exaxeres. Papá, a moza do 4 non está mal, pero a do 3 está moito mellor. Pero se non estábamos a falar diso, home. Pasaxeiros para Guam con Ultra. Síganme, por favor. A continuación, ímolos informar de algúns detalles que lle resultarán de utilidade no seu destino. Veña, que empece xa. Non fai falla que aplaudas. En primeiro lugar, imos comezar polos trámites necesarios para poder sair do país. É por qué? Porque senón non podemos ir a Guam. Xusto. A ver, primeiro deberán amosar o pasaporte e a tarxeta de parque no mostrador de inmigración. E o que os perda que fai? Pois daquela esa persoa non pode voar. Hiroshi, teralos aí, non? Non nos vou ter, muller. Anda. O que? Non me amoles. Estou seguro de que os tiña aquí guardados. Es un desastre total, papá. E por riba feden os pés. Ala, era o que nos faltaba. ¡Silencio, señores, por favor! Por favor, estes seguro que nunca saíron da casa. Parece mentira. Aquí os están. Ai, vaya despiste o meu. Ai, menos mal. Perdón, desculpen as molestias, señores viaxeiros. Xa apareceron os pasaportes. Dame algo, silencio! Fagan o favor de escoitar dunha vez. Resumindo, que van ter que cubrir un sinxelo formulario a bordo antes da aterraxe. Ai, en fin, pois xa está todo explicado. Quedou claro ou alguén quere preguntar algo máis? Tes mozo, guapa. Pois mira, precisamente ando nesas agora. Non me refería a esa clase de preguntas, neno. Fora, sáiame de diante dunha vez! Amor, Bos días, se son tan amables, deixen na cinta a equipaxe de man e o que leven nos petos, por favor. ostras, estamos detidos como nas pelis de polis e cacos. Que non, fillo, só comproban que non haxa nada perigoso na equipaxe de man. Corre, saca o que leves metido dentro dos peitos, Shin-chan. Pou.
Ainda che quedan máis cousas no espeto. Este pequeno xa parece Doraemon. Co seu permiso. Grazas pola súa colaboración. Pode pasar. Non hai de que. A ver, o seguinte, por favor. Non me manques, oiches. Shinosuke! Pode pasar, señora. Desculpe. Que vergoña. Menos mal que xa acabamos de facturar. Oh, e iso que é? Unha cinta transportadora. Shin-chan, ten moito cuidado, oiches? Oh, Imos montar en avión, imos montar en avión. dime, Misai, como imos de tempo? Pois imos chegar ben xustiños. Anda, que acaba aí. O ollo non vai a estropezar. Vou Oh, e os zapatos? ali. Que non chegamos ao avión! Hiroshi! Veña, corre! Manda truco, vaya par de calamidades me tocaron de pais. Calamidades! Calamidades! Ai! É a primeira vez que monto en avión. Ah! Ai, xa estou sen folgos. Chegamos xusto a tempo. É que ti tamén non corres nada, papá. Sí, home, como se non te levase a ti as carranchas. Bos días. Pódenme dicir os seus números de asento, por favor? Ah, sí, a ver, do A ao C na fila 55. Ben, nese caso pasen ao fondo á esquerda se vostedes teñen a bondade. Moi amable. Oh, Miña nai gasta un tallo 80 de teteiro, sabías, guapa? Gasto un 95 para que o saibas, neno. Serás mentireira. Mirade, é aquí. Eu quero ventar, que me mareo. Eu quero ventar, Como queiras, pero as ventás aquí non se abren. Tanto me ten, eu quero aventar. Que sente onde queira. Se se entretén a mirar para as nubes, non nos dará a viaxe. Tamén tes razón. É unha ventá, é unha Para ventá. aí, quita os zapatos. Vou. Os zapatos soamente, non oiches? Benvidos a bordo. O avión vai engalar nuns instantes. Por favor, abrochen os cintos de seguridade. Abrochen o cinto, por favor. O cinto, por favor. Abrochen o cinto se son tan amables. Mellor no corredor, quero ir no corredor. Estaba che boa! A continuación, ensinámosles como usar o chaleco de salvamento. Ostras, mamá, que é iso dun chaleco de salvamento? É o que se usa en caso de que o avión teña un accidente, fillo. Ou seja, que se non caemos non o usamos, non? Pois que mal. Que hai que facer para ter un accidente? Misai! Primeiro colocamos o chaleco. Amarrámolo así e tiramos así. Se o chaleco non está hinchado dabondo, damoslle máis aire. Collemos os tubos e sopramos. Mira, mamá, ti tamén podías hinchar a dianteira como a azafata. Cala a boca! Pois ata aquí a demostración sobre como utilizar o chaleco. Outra. Oh? Outra. Será posible? Outra. Iso digo eu. Explico outra vez. Outra. Sí! Outra vez! Que o repita! Que o repita! De verdade? En serio? Pois aí vai. Repitan comigo. Arriba esas palmas. Ti estás ben?
Pero non berres, cala a boca, anda, que molesta los outros pasaxeiros. Que inocentes son os cativos, verdade? Sí, é a primeira vez que monta en avión. ¡Uy! ¡Qué alto voamos! ¡Qué pequeño se ve todo! ¡Ay! Hay que aproveitar que a viaxe é de balde! ¡Uy! ¡Que ben, que non ben, que berres. ben! ¡Ay, voando, Apetecelles ler un xornal, unha revista ou... estamos! Aquí, señorita. Shinosuke, deixa de mirar pola ventá e ven mirar unha revista. Pois vostedes dirán calqueren. A bogueta é la guapa. Ou algunha desas na que saian modelos en bikini. Mellor sigue mirando pras nubes. Hiroshi, aí traen a comida, aí a traen. Disimula, muller, que das vergoña allea. Que lle queres? É a primeira vez que vou comer nun avión. Disculpen, señores. Temos polo e tenreira. Que prefiren? Tenreira! Tenreira para tres, logo. Que a tenreira é máis cara co polo, onde vai parar? E a miña nai di que como é de balde, canto máis cara a opción escollida, moito mellor. Ai, Cala a boca. Ui, que boa pinta, mi má. Ala. pero non fagas tanta foto. Trae aquí. Que maneira de estragar un carrete contra. Pero, home, Excuse me, tea or coffee? Oh, pero que vexo unha azafata loura. Hiroshi. Ala, mellor deixámolo lampantín de teu pai e a comer, Shin-chan. Podo repetir? Ui, vaya, que rapidez. Shin-chan, pero ti... Non, claro que non pode repetir. Sí, como non vai poder, claro. Agarden un momentiño. Hai para todos, se queren repetir, non dubiden en dicilo. Non me diga, podemos repetir? Pois nada, moitísimas grazas. Papá, unha cervexa. Ah, sí, claro, grazas. De un zumiño non hai. Outro para min, por favor. Claro, poden pedir o que queiran. Desde logo, encanta o servizo. Trae a outra cervexa. Dentro duns momentos iniciaremos o descenso. Pregámoslles que permanezan nos seus asentos e abrochen os cintos de seguridade. Non poden estar de pé no corredor, é perigoso. Imos aterrar xa. Sinto moito, pero é que temos que... Vai ser moito máis perigoso que non nos deixen ir ao baño enseguidiña. Que bárbaro. Despois de papar 7 menús, raro sería, non? Señores, en canto poidan, volvan os seus asentos, por favor. Oh, ben podíades poñer cintos de seguridade nos retretes. Xa. Non xa era mala idea. Chegamos á illa de Guam. A min aínda me duran os retorzóns. Pois imos ter que baixar. Anda, anímate, muller. Tes razón. Ala que baixamos, Shin-chan. Aguanta un pouco máis, Shinosuke. Ata a próxima, señores. Moi feliz estadía. ¡No! Moi amable, preciosa. Moi mamable, preciosa. Ata a próxima. Ata a volta. Non tardo, guapa. A que veñen esas caras, pódese saber? Por fin. Sí, estamos en Guam. Que non é Saitama. Se nos preguntan how long are you going to stay? Fire Days. 5 days, dice. E se nos din purpose of entry? Isto, sightseeing. Perfecto. 5 days sightseeing. Cantos días van estar? 5 days. Xa, claro, turismo, non? Yes. E o pequeno vai con vostedes?
Vai, que ben fala o meu idioma. Vaya corte. Oh, aí está. Só nos falta a mochila de Shin-chan. Puxenlle unhas cousiñas para non confundila, sabes, mamá? Que idea tan boa tiveches, moi espelido, Shin-chan? Oh, aí a ven. Onde? Que che dixen, va, que chama a atención? Para a próxima vez buscas algo máis discreto. Son o guía de viaxes Ultra. Ah, encantado de coñecelo. Tanto gusto. Mamá, un turista descoñecido anda a facerlle as beiras a papá. Parviño, ese señor é o noso guía. É o que nos vai acompañar mentres esteamos en Guam. Non te preocupes, anda. Espero que lle guste o e cobra programa. por iso. A ti que máis che terá? Mirade, aí está o mar. Que cor tan bonita, encántame. A ver, dominadevos un pouco, que parecedes da aldea, muller. A que se parecemos? Ai! Fíxate na auga tan transparente. Sí, transparente como as braguiñas sexys de Misae. Braguiñas transparentes, sexys, braguiñas sexys de Misae. Sei que non pensas calar, Shinosuke. O seu cuarto é o número 4848. Ostras, xusto os anos que vai facer miña nai. Deixa de dicir toleiradas. Un cuarto con vistas ao mar. Con pistas. Con vistas. Iso quere dicir que se pode ver o mar, Shin-chan. Que? Imos nadar, veña. Hoxe xa non. Bo, e por que non? Hai que ir mercar o almorzo para os días que imos botar aquí. Son só 5 días e hai que planealo todo polo miúdo se os queremos aproveitar ben. Entón, que pasa co meu plan de coñecer centos de mozas guapas? Non vou poder. Ese plan teu xa foi pro garete. Veña, prepárate que imos á compra. Xa estamos como sempre, o monstro rañicas da illa de Guam. Acouga, muller, que che vai dar algo. Non te poñas así con Shinosuke por iso, veña. É que... Que estamos aquí para descansar, Misae. Tes razón. Merecemos dar un bo paseo pola praia. Aí estamos. Ves que ben, Shinosuke? Ostras! Macitas que ensinan cacha. En tanga. Non dixen nada. Que esa mirada a que ven, a ver. Oístes, de onde sodes, guapas? O que non sae a raza. Do you gustar pimentations, baby? Pimentations. Por hoxe xa vai ben de praia. Pero se acabamos de pisar a Misae. Mira, Hiroshi, ese non é o Cabo dos Namorados. O Cabo dos Namorados. Dis que desde aquela punta se ve o mellor solpor de toda a illa. Despois imos, vale? Nin que acabaramos de casar, muller. Non sexas tan desagradable. Xa verás que romántico é. Ti tamén queres ir, non, si, Shin-chan? Do you like pimentation? Do you want to ir comigo, babies? Mellor saes con mamá, estamos, anda, ven comigo. No, thank you. Non, que eu quero estar Cala, con repugnante. mozas guapas. No. Vaya par de dous. Hiroshi! Vou! Que piromántico papá. Romántico, fillo. Tiñas toda a razón. Tiña? Se non fose porque está todo cheo de parelliñas celebrando a lúa de mel. Fiu, como estamos? Veña un pouco máis de animación. Fiu. Non che dá rabia, Shinosuke?
Non o sabes ti ben. Ai, que praga. Hai xaponeses por todas as partes. Sempre enrabañada, contra. E a ti que máis te ten, home? Nós tamén fomos novos ou xa non che acorda? Non te poñas tan melosa agora. Sí, fomos novos. Hiroshi, Dime, Misae. Papá. tanta felicidade mesmo me asusta un pouco. A min asustanme moito máis as engurras e o cu de pandeiro de mamá. Ata as trompadas soan distintas aquí. Sí, sempre estaremos xuntos, Misae. Hiroshi. Mu! Esta illa é de 3 estralos. Papá, mamá, correde, correde, rápido, que a praia se está enchendo de xente. Tranquilo, home, que non temos presa ningunha. Shin-chan, quece un pouco antes de entrar na auga. Vou. 1, 2, 3 e 4, 5, 6, que vou e salto. ¡Ah! Desde logo esta praia é unha maravilla. Veña, vamos á auga. Sí. Corre! Pero isto que é? Que noxo! Tranquila, só son cogombros de mar, Misae. Cogombros? Non teñas medo, muller, que non fan mal ningún. É que... Shin-chan, que pasa? Ti estás ben? Que dicías? Tampouco ha de ser para tanto, muller. Moito non lle gustou. Nótaselle ben, verdade? Xa chega! Quítame esa atrapallada da cara. Como están por callán? Pensaba levalos para a casa de mascotas. Ai, pensabas? Pois xo podes ir quitando da cabeza. Veña, soltaos agora mesmo. O que? Non quero, non quero. Mira para Michael e Susan, non che parecen unha cucada. Ata nome lles puxo. A casa non nos podemos levar, fillo. En Saitama non temos mar para que sobrevivan. Oh, e logo os coitadiños necesitan o mar para vivir. Pois xa sei, mudámonos para unha cidade con mar. Sí, érache érache boa. boa. Veña, soltaos. Non tes corazón, mamá. Os seres humanos somos todos irmáns. Os cogombros non son seres humanos. Veña, anda, devolveos ao mar, fillo. Esta é a súa casa e fora dela non sobreviven. Non quero que sufran. Sede felices. Abur, Tom e Jerry. Pero non eran Michael e Susan. Oh, Hoxe, señoras e señores, o noso submarino levarános ao fondo das augas. oh, un submarino. E iso que é? Un submarino é como un barco que vai por baixo da auga. Ti tes un de xoguete na casa, Shin-chan. Por baixo da auga. ¡Socorro, que nos afundimos! E entón que querías? Mira pra aí, Shinosuke. Pero que faz? Anda, respira, parviño. Bah, sí, podo. Aínda non. Ah, Tenche cada un a este neno. Hiroshi. Fíxate, mira canto peixiño. mira que pouco peitiño. Biches que pintas teñen. O mesmo pensarán eles ao verte a ti, mamá. Oh, mirade, hai unha mergulladora que lles dá de comer. Pasámolo de maravilla, moitísimas grazas. Estou tan contento. Mira o que che ensino.
Pero será posible con este neno? ¡Qué alegría, por fin! A hora das compras. Non te vayas pasar moito cos regalos, oiches? Tranquilo. E eu que fago? A ver, quero 30 caixas de bombóns, por favor. O qué? Tamén 15 paquetes de filetes. Que máis Xa o levaría? sabía eu. Non, É todo mellor que para sexan presumir 20 coas 20 veciñas. paquetes, por favor. Ai... Veña, ningunha compra máis, oíchesme, misai? Ai, que aínda me quedan os froitos secos. Ai... Papá, papá! Que? Eu tamén lles quero mercar algo aos meus amigos, porfa. Está ben, escolle algo. Barato e que non pese. Bon... Ai, la, lelo, ai, la, lo. Oh! Hola, bos días. Póñame 4 cousos deses. Envolvexos para regalo. Non. No shopping, eh? My family, no money! Este era para a señorita Yosinaga. Acabaron as compras. Vale. Esperamos volver velos por aquí. Grazas. Foi un placer. Igualmente. Veña, ti tamén, Shin-chan. Dallas grazas ao noso guía, anda. Ata sempre. Abur. Ala, ata outra. Ah! Non, eu non quero marchar. Eu quedo outro pouco e despois xa vou para a casa. Que máis quixera eu que quedar aquí de vacacións. Digo xo eu. 8 días en Europa. Esta será a próxima. Adeus, Illa de Guapa.